As células nai, realmente sabes que son? Realmente sabes para que sirven? Sabías que tamén se están usando en veterinaria? Se te interesa o tema, quédate neste vídeo de veterinario de familia, a canle daqueles que sentimos que para nós, os nosos animaliños, forman parte da nosa familia, a canle de Guillermo Campos. Pois mirade, as células nai son células capaces de convertirse noutros tipos de células máis, digamos, especializadas. Teñen a capacidade de regenerar tecidos que están degradados e tamén de producir sustancias que modulan o funcionamento do sistema inmunitario. Flipa! De maneira que se poden usar tanto para problemas nos cales hai unha destrucción ou degradación do tecido, por exemplo, lesións de tendóns ou de ligamentos, por exemplo, reconstrucción de oso despois de ter traumatismos graves, osteoartrite, Y pim pam, y pim pam, y pim pam, y pim pam. bueno, máis. Y se acabó, y se acabó. E tamén podemos utilizalo para trastornos do funcionamento do sistema inmunitario, como enfermedades crónicas intestinais, a xinxivostomatite felina, a atopia, bueno, algúns outros tipos de enfermedades onde o sistema inmunitario ten un funcionamento que está desregulado. Porque estas células nai son capaces de producir ata 200 tipos de sustancias con efecto endocrino. A isto chamaselle secretoma, que funciona dunha maneira sorprendente, dunha maneira, por decirlo así, intelixente. De onde sacamos as células nais? Buena pregunta. Pois de tecidos dos animais. Vale. Pode conseguirse de embrións, aínda que isto en veterinaria non se suele facer. As células conseguidas de embrións, a ventaxa que teñen é que poden convertirse en prácticamente calquer tipo de célula do corpo. Pero tamén son máis delicadas de usar e potencialmente poden orixinar tumores. Entón, bueno, destas ímonos esquecer en veterinaria. Chao, pescado. Normalmente conseguimos as células nai do propio animal, sacando a de médula ósea ou da súa grasa. E unhas empresas especializadas pois fan as preparacións que despois pinchamos no lugar que teñamos que tratar. O que vos digo, é capaz de regenerar ou recuperar tecidos que estaban destruídos ou degradados. Esto es fortísimo, tío. Ou de conseguir que o sistema inmunitario volva a funcionar dunha maneira, entre comillas, sensata. E a veces pode funcionar cando non funcionan as medicacións convencionais. De maneira que se o vosso veterinario un día vos fala das células nai, tomalo en serio. Lo ha dicho, lo ha dicho. Hai moitas cousas que van cambiar nos próximos anos e que vai ser, por decirlo así, medicina a medida, tanto nas persoas como nos animais. E esta é unha das alternativas que parece máis prometedora. Se tedes máis dúbidas, se queredes que comente máis acerca deste tema, xa sabedes que tedes a caixa de comentarios. Se vos gustou o vídeo, darlle un like, estades invitados, xa o sabedes, se vos gustan estes vídeos, a formar parte da familia de Veterinario de Familia. Só hai que suscribirse. Piquiños, chao!